O presidente de Noia Histórica, Francisco Pérez, e o director rexional do Banco Sabadell Gallego, Juan Candamo Fernández, foron os encargados de asinar este convenio de colaboración, mediante o cal os asociados da entidade poderán beneficiarse dun conxunto de produtos e servizos financeiros moi ventaxosos. A novidade é que a oferta será tamén extensible a familiares e empregados das empresas asociadas á patronal local. Espero que sexa para todos interesante esta nova acción por parte de Noia Histórica. E, bueno, nós xa estuvemos comentando antes, hai pois unhas condicións de financiación en póliza preferente con uns máximos de intereses que son, a verdad, que moi interesantes, exención de comisións en prácticamente calquera operación financiera habitual, o que sería cobro de talóns, transferencias e demais, tarxetas de crédito, TPVs, unhas bonificacións importantes en outros servicios como poden ser os vías T, e ademais unha cousa moi interesante que creo que para todos, que o convenio se fai extensible non só aos empresarios, sino que aos empregados e familiares poden ter acceso a determinadas condicións tamén que ofrece a entidade. Efectivamente se centran en condiciones de acceso a crédito de circulante, la exención de comisiones en las cuentas y en la operativa básica, como pueden ser transferencias o ingreso de cheques. Hay un tema que me parece relevante, que es la bonificación por parte del banco a todos aquellos asociados que se hagan clientes de Banco Sabadell y domicilien la cuota de la asociación en su cuenta del banco. Durante los 12 primeros meses se les abonará, la suma de las 12 primeras cuotas. El 10% de esa suma se le abonará al mes siguiente, es decir, en el mes número 13. Con anterioridade, os representantes de Sabadell Gallego tamén asinaban un convenio de similares características con outra patronal da comarca do Barbanza, neste caso coa Asociación Boirense de Empresarios, poñendo a disposición dos seus asociados un conxunto de produtos e servizos financeiros personalizados en condicións preferentes.